a causa da inmigración, da intensificación da inmigración procedente do norte de África nos últimos tempos e da posible integración no espazo Schengen de países como Romania e Bulgaria, diversos países da Unión Europea cuestionan o Tratado de Schengen querendo porlle limitacións e querendo manter as competencias no control das fronteiras. Esta realidade que se aborda habitualmente nos medios de comunicación desde o dano que supón, a ameaza que supón a un dereito a unha liberdade individual de libre circulación, penso que lle cabe tamén facer unha análise diferente, unha análise un pouco máis optimista dun punto de vista democrático. Como é ben sabido, nos últimos tempos a crise económica está sendo abordada desde unha absoluta ortodoxia política neoliberal e, neste sentido, cabe advertir que o Tratado Schengen pode lerse dentro desa teoría ortodoxa neoliberal con facilidade, como é sabido, ao promover a liberdade de circulación de persoas no territorio europeo, facilita que a man de obra, vistos os individuos desde esta óptica, se desprace con facilidade alí onde a actividade económica o requira, de maneira que se garanta que esta existe en abundancia alí onde é necesario. Nestas circunstancias, por tanto, cabería pensar nunha defensa importante do Tratado de Schengen e, no entanto, estamos nos encontrando con todo o contrario. E isto é así porque a migración externa, a inmigración, acostuma provocar unha reacción de rexeitamento e de unidade no rexeitamento da poboación anfitrioa, de tal maneira que a clase política, postos nunha balanza a ortodoxia neoliberal promovida, en algúns casos exixida polo grande poder económico estatal e internacional, e no outro lado da balanza unha cidadanía unida en torno a uns intereses comuns, continúa sendo esta última quen sae gañando, de tal modo que aínda a clase política recoñece que o poder real reside nese lado.